xente facendo a conta atrás. Compostela, rosa mística de pedra, onde a choiva é arte ou iso din. Pois nas súas lousas molladas a lúa está aos nosos pés, limpa, romántica, evocadora. É sen dúbida unha cidade poética e majestosa. Pero eu vin tamén os teus días de desesperación e tristura, de medo e incertezas, de alegría e optimismo e, por suposto, de amor e esperanza. Sí, es un mar pétreo cheo de vida e corazón. As túas pedras foron testemunhas de moitas e profundas emocións, tantas como persoas acubillaches entre os teus muros. Hoxe somos unha gran cidade, coñecida en todo o mundo, pois desde todas partes seguen as estrelas e ven nos visitar e a vivir entre nós. Quen diría que a tua historia comeza no mar de Pedro de Celso Ferreiro, senón non de verdade, ben afastado, alá, nas terras onde nace o sol. O noso mar, manso e acariñante, pode ser tamén áspero e ameazante, e faino sentir insignificantes ante a súa bravura e inmensidade. Xa o dixo o poeta: se nunca viche do mar, non viches ninguna cousa. Sí, do mar chegou, secada nunha noite de temporal arrepiante, unha pequena nave. Traía de Palestina os restos do apóstolo Santiago. Vine acompañado polos seus dous discípulos, Atanasio e Teodoro, que fuxían do rei Herodes. Foi unha travesía longa e penosa, por iso eles comprenden as penurias dos viaxeiros, por iso o reciben sorrintes na porta da gran basílica. Como se dunha premonición se tratase, os refuxiados chegaron ás costas galegas, ás augas calmas de Padrón, nunha barca de pedra. E foi así que comezou a nosa historia. E o apóstolo descansou para sempre nun enorme bosque que chegaría a ser de pedra, dunha pedra singular que cada día, ao recibiren as últimas raiolas do sol xa morno, toma tons dourados que lembran os solpores mariñeiros. A odisea dos refuxiados non foi en balde. Sobre a súa experiencia, as xentes construíron unha cidade que se fundamenta na súa valorosa viaxe e na esperanza do futuro diferente que encarnaba. As estrelas acompañaron as súas xornadas e sinalaron o sitio da nova cidade, que pasou a ser o Campus Estelae, o campo de estrelas, que aínda hoxe orienta a viaxeiros de todo o mundo. A pequena aldea medrou coas persoas chegadas dos campos da contorna ou de afastadas terras, sempre buscando a boa estrela dunha vida mellor. Sí, composteláns e compostelás, somos xente mestiza de emocións compartidas, de historias vividas desde o corazón, abertas a quen aquí queira vivir para sempre, ou só uns días, pois esa é a nosa orixe e esencia. En realidade, habitamos nun escenario, e somos nós quen lle dá vida. Xa o dicía a nosa Rosalía: cuando vuelva, si vuelvo, todo estará donde estaba.
ata aquí a primeira parte do espectáculo que tiña Santiago da Ainda súa me xente maravillo como cando protagonista. penso naqueles inicios e no moito que xuntos temos construído. Antes, esta era unha paisaxe baleira, sen civilizar, sen agros, sen persoas. Era un enorme bosque chamado Libredón, tan mesto que poucas persoas eran quen de aventurarse nel. Era descoñecido, remoto, e contaban sobre todo tipo de historias. Algunhas eran prodixiosas, outras francamente terribles e anguriantes. O bosque Libredón era un lugar salvaxe e misterioso, onde calquera cousa podía suceder. Foi aquí, precisamente, onde Paio, o ermitán, viu unha noite extrañas luces, que logo veu a saberse sinalaban o lugar onde fora enterrado Santiago. Sí, só nun bosque como o Libredón podía suceder un prodixio como este.
bosque foise enchendo de homes e mulleres, xentes comuns pero tamén persoeiros. Todos e todas están no noso corazón e memoria. Como Diego Xemírez, o arcebispo visionario, cosmopolita, mecenas e home do seu tempo, que engrandeceu a súa igrexa e señorío, sentando as bases dun futuro brillante. Ou Afonso de Fonseca III, compostelán de nacemento e mecenas da primeira universidade galega, así como do grande Erasmo de Róterdam e do humanismo castelán. Rosalía de Castro, a primeira voz que tra los trovadores medievais deu expresión culta á nosa lingua e ás emocións da xente común. Recollida como nena expósita entre os muros deste mesmo hospital, foi valorosa no seu compromiso, como muller e como galega, coa nosa cultura. Poucos lembran xa a singular figura de Ramón María del Valle Inclán, paseando pola cidade ou nas tertulias dos cafés. Pero na súa obra aínda podemos vernos reflectidos no seu fino sentido do humor ou na evocación que fai da vida doutro tempo. Pero Santiago, como outras cidades, é moito máis. A Compostela que hoxe vemos ten un pouco da alma daquelas persoas que nela viviron. Queda algo en nós da irreverencia e resiliencia das irmáns Maruxa e Coralio Fandiño, da creatividade das xeracións de orfebres, da alegría dos mozos e mozas que por séculos saltaron as cacharelas, da determinación das leiteiras e mulleres que sacaron adiante as súas familias, ou da xenerosidade acolledora de quen abriu as súas portas a quen quiso vir e construir aquí o seu futuro. Porque ao cabo, fomos e seguimos sendo unha cidade dinámica, acolledora e aberta ao mundo, que a partir da súa historia construe cada día un futuro de seu. Será a continuación dunha grande aventura colectiva a desenvolver aquí mesmo, naquel bosque misterioso chamado Libredón, onde se guardou durante séculos unha memoria que serviu para construir Europa, a do apóstolo Santiago, o fillo do Lóstrego.